Ben, nós prácticamente case desde o principio puxemos en marcha a liña de produción ecolóxica e un pouco nos reforzaba un pouco o noso modelo tamén ou filosofía de negocio, modelo de negocio, non? Que era intentar ser o máis responsables posibles. E nese sentido, pois, a produción ecolóxica, é dicir, polo sistema de control que ten, pois, é a que ofrece incluso máis garantías cara ao consumidor, non? Con independencia de que nós tamén traballemos na convencional e tratamos de ser responsables na produción convencional, a ecolóxica daba un plus que era ese plus de garantía de que as materias primas estaban controladas e a nosa propia produción estaba controlada antes de chegar ao consumidor. Agora estamos en torno a 80 persoas, das cais un grupo de en torno a 12 persoas está fixo discontinuo, non está continuamente durante todo o ano, pero estables estaríamos en torno a 70 persoas, máis ou menos. Nós, na medida que posicionamos dúas liñas, unha natural que tamén máis con bastante hincapé en que sea un produto sano e responsable, é dicir, a nivel de producción, na parte que controlamos nós. A bio, é dicir, está evolucionando, é dicir, aínda que evoluciona paralelamente no crecemento de producción como conxunto da empresa, pero a nivel de porcentaxe que supón a facturación final, pois é moito máis básico, non? E nós entendemos que ainda hai a nivel do comercial, é dicir, no ámbito da distribución, e por aí ainda queda moitísimo que facer no ámbito da produción ecolóxica, pero que ten un potencial grande, non? Grande moito por un pouco esa tendencia do consumidor a buscar, non só que lle sepan ben os produtos, senón tamén un pouco preocuparse polo que hai detrás dos produtos, non? Eu creo que no modelo de negocio, hai moitos factores que influyen, é dicir, un deles é por exemplo, o control, é dicir, sobre todo cando falamos de producións agroalimentarias, non? É dicir, aportar esa seguridade ao consumidor, aportar esa forma de, condicións nas que están producidas as materias primas, a propia transformación, é fundamental. Pero no noso caso, é dicir, hai outro aspecto que tamén o consumidor aprecia moito e así o recoñece, que é o propio modelo de negocio, que sea participativo, que este comprometido co entorno local, que aposte por esa creación de valor engadido na súa contorna. Eso donos un pulo moi importante e é unha sensibilidade que sí que está hoxe tamén presente nos consumidores, non? Recién terminamos unha ampliación, unhas instalacións novas, ben motivadas non tanto porque, é dicir, por perspectiva de futuro, senón pola realidade actual, no sentido de que as instalacións que tiñamos non eran capaces de absorber o volumen de produción actual que necesitábamos, non? Entón, nese sentido, é dicir, ao marxen de que o feito de estrenar instalacións non quere dicir que vai haber uns crecementos exponenciales como houve estes anos pasados, pero si estamos convencidos de que ainda temos moito recorrido, non? É dicir, tanto aquí en Galicia, nos mercados que estamos agora presentes e con bastante presencia, como pode ser Galicia, Portugal e o resto do Estado. E sobre todo porque nos queda moito ainda que facer a nivel do resto do Estado, non? E apenas estamos sí que levamos tempo traballando con grupos de distribución presentes en todo o Estado, pero os niveles de, por así decirlo, de penetración nese mercado non están lonxe do que timos en Galicia e é un potencial que timos aí para aproveitar, non? Está claro, é dicir, a parte un pouco do que representa o ecolóxico, que é o ser responsables con respecto á saúde do consumidor, non? Ser responsables co medio ambiente, é dicir, co contorno. A parte desa responsabilidade ambiental e cara ao consumidor, o fundamental do ecolóxico hoxe é
é determinante en calquera produción agraria para xenerar valor engadido, non? E nese sentido, pues, solo tendo en conta ese aspecto, pues, é fácil posicionarse en que a produción ecolóxica ten que ser o futuro, por así decirlo, non? E se queremos facer unha transformación do sector primario, incluso industrial, cara a producións con valor engadido, non? Entendo que non, é dicir, cada estrategia de produción é diferente, pero a ecolóxico non ten por que ser, non ten por que penalizar, é dicir, sobre todo nun proxecto tanto de produción primaria como industrial novo, non? E, desde o punto de vista das axudas, é dicir, boto en falta unha estrategia clara desde o punto de vista do desenvolvemento rural, non? E na que prime, pois, aquelas producións con valor engadido, e a ecolóxica sería a que tiría un peso moi relevante nesa estrategia, non? Hoxe, por desgracia, pois, se sigue apostando por modelos con pouco valor engadido, pero eu entendo que non é problema de recursos hai suficientes, a cuestión é que eu creo que os hai que reorientar, por así decirlo.